Mestra Clara Torres presenta unha historia de Pexegueiro. Había unha vez unha moza que se chamaba Caperuchinha, Carapuchiña Azul. Vivía no Souto, nun fermoso muiño, no muiño do Pontillón. Carapuchiña Azul era unha muiñeira, pois se a dedicaba a moer millo. Cando o millo estaba moído, collíao na adella e facía unhas bolas de pan grandísimas para moer, para comer. Todos os habitantes de Pexegueiro. O millo que moía Carapuchiña tiña moita sona polo lugar. Tanta sona tiña que a bruxa Manola, que vivía no castro, facía puncios máxicas co leite e fariña de millo. Un día, cando a bruxa e mai da carapucha estaban de palique, apareceu Pinocho que vivía na Salvosa. Pinocho traballaba na casa planchando, lavando, cosendo, cociñando, mentras a súa dona traballaba nun taller de coches de carreira. Pinocho andaba un pouco triste, pois o seu nariz era moi pequeno e quería ter un nariz longo, moi longo. Bruxa Manola, quero unha pócima para que me mede o nariz. Quero un nariz grande, moi grande, para unir todo moi ben. Non podo facer esa brebaxe. Non sei facela. Vai onda Pili, que vive na Fonteseca, que ela sabe facer medrar todas as cousas. Alá marchou Pinocho para falar coa Pili. Pili, quero ter un nariz grande, moi grande, quero cheirar todo desde moi lonxe. Eu teño a solución. Ai, Verás, si vis moitas trolas, o nariz medra. E medra. Pero perderás un dente por cada mentira. Ai, así non vale, ou así non quero. Estou moi ben co meu nariz pecorrecho. Como xa estaba contento, foi chamar polo seu amigo Raúl, que estaba na Fonteseca, montando na bicicleta, e os dous foron xogar ca pelota. Carapuchiña, que estaba un pouco cansa de estar todo o día no muiño do Pontillón a traballar, pensou que podería descansar un pouco. Colleu a súa burra e marchou de paseo. Pero de súpeto apareceu a bruxa Manola a toda velocidade na súa moto. Con tanta velocidade ía que derrapou e esnaquizouse no chan. Carapuchiña, Loli, mira aquí. A bruxa está ferida, caiu no chan. Loli, a médica de Pexegueiro, determinou que a ferida estaba un pouco fea e o mellor era leválo cara ao hospital. Chamaron por unha ambulancia. Chamai. Ambulancia! 091! Tanto rebumbio había na parroquia que tamén apareceu Brancaneves, que vivía pola Mellorada, e foise rápido a estar coa bruxa. Deulle unha mazá máxica que facía dormir as persoas e así Manola dormiu moito. Un día pola mañá, cedo, Cenicenta andaba buscando ervas pola fonte de Santa Ana e atopouse cun esquío que tiña moita tos. Teño tos, moita tos. A tos curase con xarope de millo da bruxa Manola, pero elas non está no hospital. Pero non te preocupes, imos buscala. 3. Entón decidiron ir a visitar a bruxa Manola para pedir axuda.
A Carapuchiña, o Pinocho, a Pili, a Loli e o Raúl marcharon para o hospital a despertar a Manola. Cando chegaron ao hospital, falaron coa médica Sonia. A médica recomendou que lle fixeran cóxigas, moitas cóxigas, moitísimas cóxigas, e así a bruxa Manola despertaría do seu sono maravilloso e máxico e botaríase a reír. Colleron a bruxa e a levaron para a súa casa, pois de tanto dormir xa lle sanaran as feridas. A bruxa Manola prometeu non andar nunca máis como unha tola na súa moto.